A partires do 1 de outubro comezarán a funcionar en Pontevedra as dúas novas liñas de autobús urbano. Dúas novas liñas que sustitúen as 4 liñas existentes con orixe e destino dentro do Concello de Pontevedra. É un novo sistema de transporte urbano que mellora o sistema que tiñamos actualmente, pois por varios motivos. Por exemplo, porque dá servizos novos, xuntando todos os puntos de atracción peonil. O que se pode facer dende xa é mercar a nova tarxeta do transporte público da Xunta de Galicia, unha tarxeta moedeiro que permitirá acceder aos descontos acordados entre a Administración Autonómica e o Concello de Pontevedra. Que os prezos dos billetes a partir de agora costarán 0,85 con tarxeta e por usos recurrentes entre 0,50 e 0,18 incluso. 18 céntimos a partir da viaxe 41. Non hai máis xeitos de acceder a estes descontos que coa tarxeta de transporte público de Galiza. Polo tanto, é moi importante que durante este mes os veciños e veciñas que son usuarios habituais do transporte público que se fagan coa tarxeta. Tamén se poden mercar os billetes soltos cun prezo de €1,50 ou bonos para 50 ou 100 viaxes. En todos os casos, os transbordos serán gratuitos. Os transbordos son gratuitos. Incluso calquera billete que se compre en Pontevedra, pois para vir co autobús que veña, de Pintos á estación de autobuses. Pois unha vez que se chega á estación de autobuses, co mesmo billete que se paga da mesma maneira, coa mesma tarxeta, pódese facer o transbordo e utilizar o transporte urbano. Pois por exemplo, vir de Estribela á estación de autobuses e na estación de autobuses coller o autobús que leva a Montecelo. Iso faise cun billete único que ten estes prezos. Unha destas liñas unirá Campolongo, edificio da Xunta, estación de autobuses a Parda, Montecelo e Monteporreiro. A outra sairá dende Monteporreiro e pasará polo barrio do Burgo, o campus universitario e José Malvar, ata a estación de autobuses. En Monteporreiro pasarán cada 15 minutos, mentres que no resto das paradas farano cada media hora. Toda a información pode ampliarse na páxina web do Concello.